letras galegas a Begoña Camaño. Naceu no 14 de outubro de 1964. Naceu no barrio do Carballo, en Vigo. Era a segunda de 4 irmáns. Fixo primaria na escola que estaba ao lado da súa casa. Estudiou no colexio Amor de Dios e tamén no Instituto Alexandre Bóveda. Na Seminario de Vigo estudiou magisterio. Dedicouse ao xornalismo. Traballou na Radio Popular de Vigo e La Galega. Tamén traballou en varios xornais. Escribiu varios libros. Publicou mordanas en Esmeil. Publicou o Circe ou Placer Azul. Begoña amaba a lingua galega. Begoña ama a Isis.